Izal, Xoe López, Vetusta Morla, Miranda, Pussy Riot ou El Columpio Asesinos son só algúns exemplos do que ofrece a edición deste ano do Portamérica que se vai celebrar do 5 ao 7 de xullo. O festival repite na Carballeira de Caldas por segundo ano consecutivo e faino cun claro compromiso a prol da igualdade e a sustentabilidade. Este año, por cada entrada que vendamos, vamos a plantar un árbol. En el concello de Caldas, que es donde celebramos el festival, en un monte que elegiremos en ese municipio después del festival y cuando toque por orden natural, o sea, seguramente no sea la semana siguiente, pero sí plantaremos árboles de especies autóctonas en el festival y cada uno que compre una entrada podrá venir a colaborar con nosotros a regenerar el monte que tanto ha sufrido últimamente y especialmente en el otoño pasado. Ademais do aspecto musical, o Portamérica seguirá apostando nesta edición pola gastronomía de novo co show rocking liderado por Pepe Solla. A cita vai acudir unha trintena de chefs de renome. Y como veis, nombres increíbles, ¿no? O sea, Andoni creo que es referencia en toda España, en el mundo. Pablo González, Diego Guerrero repite, Roberto Ruiz repite, bueno, hay muchos que repiten y otros que vamos añadiendo nuevos. Paco Morales, l'enfant terrible de toda la cocina española. Esta mañá presentouse o festival no Pazo Provincial. Para a presidenta da Deputación de Pontevedra, o Portamérica é un exemplo do talento que a provincia lle pode ofrecer ao mundo. Aquí hai un talento como eu teño visto en poucos lugares. Unha proba delo é a xente que monta por América, que representan o talento da provincia de Pontevedra, o talento de Galicia, que arriscan, que son valientes, que teñen ideas, que a desenvolven, que son capaces de sumar sinerxias e que fan un festival espectacular. O alcalde de Caldas, pola súa banda, asegurou que o evento contribúe a facer da súa vila un lugar aínda máis singular. Eu creo moito nos povos singulares, non? E, sin duda, isto contribuye a singularizar moitísimo o meu pobo e, polo tanto, para min é un motivo de orgullo. É certo que temos outras singularidades, como poden ser o termalismo, o Camiño de Santiago ou a propia Carballeira, pero por América dalle lustre, brillo e esplendor a esa singularidade pola que tanto traballamos e da que tan satisfeitos nos sentimos. Co Portamérica darase o pistoletazo de saída ao Rías Baixas Fest, o calendario festivaleiro da provincia pro verán que aglutina 7 eventos destacados.